Ben, pois como decíamos, estamos finalizando na última xa conferencia dos encontros arqueolóxicos e como pasa no bo cine, nas boas películas, intentamos manter o interese ata o último momento. Ese interese vaise manter gracias a contar hoxe connosco con Carlos Rodríguez Rellán. Non me vou a parar a ler o currículum de Carlos, porque entonces ocuparía eu o tempo que ten el para a súa intervención, nada máis lexos da miña intención. Pero sí destacar de Carlos que é unha persoa moi vinculada a Boiro, que levamos moitos anos coincidindo nestes encontros arqueolóxicos do que ven sendo partícipe dende o primeiro momento, de que ademais acode a todos os veráns ao centro arqueolóxico, as excavacións que se ven levando a cabo, e ademais, pois, nestos últimos anos levouse a cabo estas actuacións na Serra do Barbanza, da que hoxe nos va a falar. Por tanto, eu quero destacar pois esa vinculación tan especial que ten ca comarca do Barbanza e co pobo de Boiro, e tamén quero destacar, se me permites, Carlos, ao longo destes 8 anos que temos compartido, pois, ademais de moitas conferencias, tamén moitas comidas, a súa gran calidade humana, é dicir que ten unha cualidade que non sempre se cumple en todas as persoas, e desa comprobar o interesantísimo que é todo o que nos vai a contar Carlos hoxe, pero eu vos podo aseverar que Carlos é unha persoa que, ademais, cando baixe daqui, é igualmente interesante que o vai ser agora. E, sen máis, paso a palabra, Carlos. Bos días. Despois desta introducción, solo pode ir a peor a cousa, porque, vamos, me poñen unhas expectativas aquí que vou a parecer Steve Jobs. Moitas gracias. Bueno, que podo decir? Realmente, que podo decir? Xa está de ser, non sei, a quinta ou a sexta vez que dou unha conferencia nos encontros. Digamos que non é que me chamen necesariamente polo bo que son, senón como estou no comité organizador, estou casi como autoimposto, non? Entonces, digamos que para min é sempre un placer vir aquí, aunque, bueno, realmente paso máis tempo en Boiro e no Barbanza que na miña casa, entonces prácticamente é como estar na casa, non? Hoxe teño o placer de presentarlles, pois, por decirlo así, os resultados, ou cando menos os resultados que temos a día de hoxe de un proxecto que nos levou 3 anos realizar, durante os cales estivemos excavando en diversos puntos da Serra do Barbanza e tamén un pouco máis abaixo, na zona de Movimenta. É un proxecto que, aínda que nos levou 3 anos de traballo de campo, vai levarnos moitos anos máis, probablemente desentrañar, analizar e desentrañar todos os datos que temos obtido durante estes veranos, non? Realmente lle pusemos este título, non sei se chamarlle poético, Excavando entre cabalos, ou a sección de títulos corresponde a Ramón, que é moi bon poñendos, pero realmente eu creo que lle deberíamos ter que chamar Sé lo que hicisteis el último verano, porque basicamente o que sempre conto aquí, ou que levo contando aquí nos últimos anos, é o que fixemos o último verano ou os últimos veranos. Sin embargo, xa viñen tantas veces, eu repetín tantas veces, e algúns de vostedes que viñeron onte, van a ter o inmenso prazer de escoitar exactamente as mesmas cousas 2 veces en 2 días consecutivos, que eu creo que deberíamos ter que chamar Sé lo que hicisteis o último verano, terceira parte. Xa cando a película non é tan boa, os actores non son famosos e o argumento xa literalmente é de traca. Entonces, esperemos que esta terceira parte da nosa presentación sobre os traballos do Barbanza non sea tan mala, pero, bueno, vamos a velo. Bueno, non fe falta, sobre todo a xente que é daqui ou a xente que subiu onte á serra, que lles diga o que é a Serra do Barbanza, non? Aquí temos unha reconstrucción tridimensional da Serra do Barbanza, da Península do Barbanza, ca serra na parte central, é unha cadena, por decirlo así, montañosa, non? Que forma a espiña dorsal da península. A serra realmente xogou un papel fundamental, o sigue xogando hoxe, e xogou no pasado
articulando, digamos, a explotación do territorio e a mobilidade a través do territorio. Non? A Serra do Barbanza, como xa expliquei onte aqueles que viñeron ao campo, foi unha zona de paso de tránsito durante boa parte da historia da ocupación humana aquí na Serra. Non é hasta os últimos séculos, cando xa temos a tecnoloxía para poder facer estas carreteras polos fondos de val, cando realmente o tránsito se desplaza hacia as cotas baixas. En realidad, durante boa parte da historia, o desplazamento se realizou polas zonas altas. Non? Digamos que polas características, xa o expliquei ayer, polas características do rexistro arqueolóxico e patrimonial da Serra, e polas circunstancias que a rodean hoxe en día, digamos que se considerou sempre a Serra do Barbanza como un vacío, como un baleiro poboacional. O dicía ayer, o feito de que os elementos patrimoniales máis evidentes sean os túmulos megalíticos, onde tuvemos a oportunidade de ver uns cuantos, unido ao feito de que hoxe en día apenas hai poboamento nesa zona, hai simplemente un par de núcleos pequenos, fixo que a tradición arqueolóxica proxectara esa visión hacia o pasado, hacia a prehistoria, e interpretase a Serra do Barbanza como un deserto poboacional onde a xente só iba a enterrarse. Esa visión se mantivo durante, eu diría, a metade do século XX, non? E os inicios do século XXI. Pero polas circunstancias, digamos, pola labor, eu non sei como describila, pero vamos, extraordinaria sería o adxetivo máis apropiado, de xente que non é arqueóloga, na súa boa parte, estou falando xa aquí en España, estou falando de Suso Dieste, estou falando de Pepe Moure, xente que son uns gran amantes do primeiro, dos seus concellos e da súa comarca, e segundo, do monte, se dedicaron a ir paseando polo monte, descubrindo unha serie de xacementos, unha serie de elementos que os arqueólogos non habíamos parado neles. Teño que dicir que a Serra do Barbanza ten sido estudiada durante décadas por distintos investigadores e institucións, o CSIC, a Universidade de Santiago, etc., pero nunca os arqueólogos fomos capaces de ver unhas estructuras que a priori, en algúns casos, parecen bastante evidentes, entonces esta xente, moi sabiamente, foron capaces de percibilas e foronllo comunicando a Víctor Barbeito, e se foron identificando cada vez máis, algunhas delas moi difíciles de ver, certo, como esta de Barazal, en Boiro, algunhas aproveitando abrigos, como este de Pedra de Xesta, tamén en Boiro, moi cerca onde estivemos onte, outras que parecen corresponderse a outras características, como esta do Outeiro da Torre, que supoñemos, despois da intervención que fixo o Centro Arqueolóxico Barbanza, obviamente con financiación do Concello de Boiro, resultou ser un facho de vixiancia, probablemente para as incursións, non fai falta máis que o diga ao dominio visual que este sitio ten. Ou a descoberta, a escavación e a restauración de Porto Traveso, onde estivemos onte. Durante esta escavación se determinou, ademais, que esta estructura era moitísimo máis antiga do que originalmente creíamos. Nos pensábamos que estamos falando dunha cousa que probablemente tuvera 200 ou 300 anos de antigüedade, e resulta que nos dou unha datación do siglo IX despois de Cristo, é dicir, casi 1000 anos, por decirlo así, máis antigua do que pensábamos. Todo isto nos levou a ver, nos levou a percibir que se trataban de un novo tipo de xacementos, e digo isto de novo entre comillas, porque se ben xa se coñecían en outras zonas de Galicia, non se coñecían na Serra do Barbanza, non se coñecían no Barbanza, e un novo tipo de xacementos que se concentran na parte alta da serra, precisamente en aqueles puntos donde decíamos que aparentemente ao longo da historia non había habido ocupación humana. É dicir, resulta que ora a prospección do terreno nos presenta un novo tipo de realidade arqueolóxica. Entonces, o que nos decidimos a solicitar con Ramón Fábregas á cabeza un proxecto que, como todos os proxectos, últimamente nos obrigan a poñer un
poñerlle un bonito acrónimo, era Ozono. Pensábamos en Serrano ao principio, pero era un pouco máis, digamos, máis cool o Ozono, non? Entonces, un proxecto de ocupación de las zonas altas del noroeste peninsular ao largo da historia da Sierra de Barbanza, que foi un proxecto que foi financiado, foi en concurrencia competitiva, foi financiado polo Ministerio de Economía e Competitividade, para o seu desenvolvemento durante 3 anos, 2016, 17 e 18. Finalizou agora en diciembre de 2018. E aquí, como ben dixo o profesor Barton na conferencia anterior, a investigación normalmente implica a necesidade digamos, de unir o esforzo de unha serie de investigadores e unha serie de institucións, non? Neste caso, institucións tanto autonómicas como a propia USC, a Universidade de Vigo, a Escola Superior de Conservación, etc., obviamente o Centro Arqueolóxico de Barbanza e o Concello de Boiro, e tamén algunha nacional, como a Universidade de Oviedo, ou internacionais como a Arizona State University ou o CNR francés, non? Entonces, os obxectivos que tiña este proxecto para o seu desenvolvemento durante os 3 anos era levar a cabo unha investigación histórico-arqueolóxica da serra e da serra ao longo do tempo. É dicir, era un proxecto, como no caso a moita menor escala, obviamente, con moitos menos recursos que nos presentou o profesor Barton, sobre o que chaman os franceses longue durée, a larga duración, non? É dicir, a ocupación e a explotación da Serra do Barbanza durante 4 ou 5 mil anos, non? Ese era o obxectivo, para ver cal era a natureza e cal era a cronoloxía destes elementos, destas estructuras que a xente, os aficionados locales, estaban identificando en campo, non? E, bueno, para elo, recurrimos tanto á análise arqueolóxica das dinámicas da ocupación humana, é dicir, mediante excavacións arqueolóxicas, e tamén ao estudio da documentación histórica, non? Archivos, etc. Porque, claro, moitos destes xacementos daba a impresión de que eran de época histórica, entonces o coherente era, como digo, revisar esa documentación, non? Isto se unía tamén a un importante esforzo de reconstrucción paleoambiental para para coñecer o contexto ou o escenario, as características do escenario, da paisaxe, onde todas estas actividades se desenvolveron, tal dunha maneira similar ao que explicou o profesor Barton. E para elo, claro, necesitábamos levar a cabo unha execución dun programa importante de adaptacións radiocarbónicas. É dicir, necesitamos saber que se pode, este programa se aplica tanto á parte arqueolóxica como paleoambiental, porque non dá igual que tú seas capaz de identificar determinados procesos que se non sabes situalos correctamente no tempo, como todos sabemos, pois estes perden boa parte da súa significación, non? Estes dous puntos irían acompañados nunha seguinte fase dunha importante análisis espacial e modelización tanto espacial como computacional, da cal non me vou estender porque xa vimos un magnífico exemplo na conferencia anterior, e tamén era importante, para nós era moi importante intentar, na limitada medida do que tiñamos debido aos relativamente escasos fondos dos que dispoñíamos, intentar facer unha rendibilización social dos resultados obtidos, porque, ao fin e ao cabo, hai que ter en conta que todo isto estaba pagado polos impostos dos españoles /galegos /barbanzanos. Entón, a idea sería intentar devolver o máximo posible deste diñeiro invertido en nós á sociedade. Entón, vamos ir máis ou menos por partes, explicando un pouco o que fixemos. En primeiro lugar, a análise arqueolóxica se iba a centrar unha serie de 4 xacementos, que eran Río Barbanza, O Facho, Folgoso Vello e Chan de Cerqueiro. O que pasa é que, como as cousas de Palacio van despacio, gracias ao Concello de Boiro, se puderon estar entre que se presentou o proxecto
este proxecto se resolviu, fomos capaces xa de escavar un dos xacementos, como digo, insisto outra vez, gracias á financiación do Concello de Boiro, o xacemento de Oufacho, non? Entonces, realmente, cando se nos concediu o proxecto, un dos xacementos que tiñamos planeado escavar xa estaba intervido. Entonces, o que fixemos, novamente, gracias en parte co aporte do Concello de Boiro, foi decidirnos a escavar outros dous xacementos máis, que son Coto do Espiño e Casarota do Fusiño. Hoxe, dado como de Río Barbanza xa falamos en outra ocasión, de Chan de Cerqueiro falei fai 2 anos, creo, e de Coto do Espiño tamén. Hoxe vou a falar un pouco de Río Barbanza, de algúns datos novos que temos e que non nos dou tempo de presentar na última conferencia, e sobre todo vou a falar de Folgoso Vello e da Casarota Fusiño, que son os xacementos que escavamos durante 2017 e 2018. Ben, empezando por Río Barbanza, aqueles que estiveran onte na visita guiada, pois xa o puderon ver de primeira man. Río Barbanza se trata dunha estructura bastante importante nas súas dimensións, pois de aquí a aquí ten aproximadamente uns 40 metros, que estaba composto, estaba feito por muros de cachotería, todas estas pedras que se ven aquí, e aquí, son pedras que se recuperaron, que son o derrumbe da estructura, desta estructura que temos aquí. Aquí vemos a planimetría destas estancias. Entonces, que puidemos comprobar durante a excavación deste xacemento? Podemos comprobar que boa parte desta estructura pétrea se correspondía a unha vivenda e a un recinto para a garda de animales que se podía datar, máis ou menos, verémoslo agora, no século 8-9 despois de Cristo. É dicir, era máis ou menos coetáneo á ocupación que víamos antes en Porto Traveso. Foi un xacemento que dou unha cantidade significativa de cerámica, pero, como explicaba onte, ao seguir profundizando no xacemento nos encontramos outra serie de niveles de ocupación que se correspondían a momentos moito máis anteriores. Aquí temos, estas son as datacións, a distribución de probabilidade, para que entendan estes gráficos. Canto máis alta é a curva, máis probabilidade hai de que o momento de ocupación se producira en este momento. Aquí, por exemplo, sería o punto máis alto de probabilidade, aquí o punto máis alto de probabilidade, etc. Pois aquí teríamos a ocupación de que xa lles falo, estas son datacións radiocarbónicas, a ocupación do siglo IX despois de Cristo, pero que inmediatamente por debaixo apareciu outra que pudemos datar a través dunhas estruturas, lareiras, buratos de poste, no siglo I antes de Cristo, é dicir, Idade do Ferro. Máis abaixo conseguimos datar outra máis no século IX antes de Cristo, que sería un bronce, se queren velo, un ferro moito proto, ou senón un bronce final. É unha cuarta tamén que xa se nos vai ao segundo milenio antes de Cristo. Entonces, que é o que temos aquí? Realmente, pois, o que eu definía onte como un palincesto. Que é un palincesto? Que é este palabra? Pois un palincesto é nin máis nin menos que unha acumulación de ocupacións nun mismo punto ao longo da historia. En este caso, pois podémoslo ver casi 2500 anos. Por que ocuparon todos este mismo punto? Porque recordaban das súas xeracións anteriores que esta zona se había ocupado? Non, probablemente, verémoslo máis adiante por que creemos que isto foi así. O certo é que, máis alá destes niveles, destas fases de ocupación, detectamos, aunque non temos non o temos pillado radiocarbónicamente, si detectamos unha posible ocupación neste espacio intermedio, é dicir, na primeira mitade do primeiro milenio despois de Cristo, vamos a poñer o siglo II, III ao siglo IV despois de Cristo, probablemente unha ocupación que se podería corresponder cunha serie de niveles de pedras que tiñamos en esta zona de aquí, e que foron probablemente desmantelados a hora de construir esta estructura na Edad Media, e sobre todo por unha cousa que nos apareciu aquí, que foi isto. Reusada do paramento desta estrutura medieval apareciu nin máis nin menos que unha ara romana. Unha ara romana que teñen aquí,
que conservaba campo epigráfico, que é a maneira fina de decir que estaba escrita, e que gracias á transcripción de José Manuel Abascal da Universidade de Alicante, puidemos máis ou menos ler, desgraciadamente está moi perdida pola erosión e granito, e nos dice que un tal Nonius ou Nono ou Nuno dedicou esta ara a unha deidade que, por desgracia, non se conserva o nome, solo parte. Entonces, creemos, sinceramente, que esta xente non veu cargando cunha ara desde a parte baixa da serra, non? Senón que probablemente existiu algún punto importante nas inmediacións durante esta fase que eu lles falo do siglo II ou IV despois de Cristo, e que moi probablemente estuvera xusto no mesmo punto que se ocupa a estructura grande que vimos en Río Barbanza, non? A maiores de Río Barbanza se escavou un sitio, non, que algúns de vostedes xa tuveron a oportunidade de ver, que se trataba de Folgoso Vello. Folgoso Vello era moi diferente aos outros, isto está na Pobra, está cerca entre a Curote e a Curotiña, me poderán corrixir os locales, porque non teño moi claro cal é a Curote e a Curotiña, creo que a Curotiña era abaixo e a Curote era arriba, correcto? Bien, gracias, aprobado por Suso, entonces vai ben. Ben, era unha estructura que, gracias a nova tecnoloxía, isto é un mapa de infrarrojo cercano, ao cal se lle fixo unha serie de tratamentos estadísticos, non vou a determe aquí, se detectaba unha especie de cerrado redondo cunha serie de cousas dentro que non sabíamos moi ben o que era, un cerrado de grandes dimensións, aquí había en torno a uns 50 metros aproximadamente, un pouco máis, e que, como digo, se diferenciaba moitísimo dos outros xacementos que tiñamos na contorna, non? Tiñamos, como digo, aquí se ve, cerrado perfectamente, esta é unha fotografía con dron, aquí unha acumulación de pedra e aquí outra especie de estructura onde xa o vimos, non? Ben, entonces decidimos realizar unha serie de sondaxes, das cales podemos ver aquí a súa posición, e aquí vemos, por exemplo, a fase inicial desta excavación. O que descubrimos foi unha acumulación aparentemente sin sentido de pedras, que se trata ni máis ni menos que o derrumbe, novamente, sempre insisto no mismo, temos aquí, o veremos despois, o paramento era máis alto, é dicir, o muro era máis alto, cando o tellado se caiu, a parede se caiu tamén hacia dentro, digamos, fosilizando o nivel de uso, non? Unha vez durante o proceso de excavación, aquí vemos como se está dándolle forma, aquí o vemos, e aquí temos unha reconstrucción tridimensional con fotogrametría da estructura. Se trata dunha cabaña de tipo circular, de en torno a uns 3 metros de diámetro. Aquí o vemos. No seu interior nos apareciu esta pequena lareiriña, demarcada por esta gran pedra e estas dúas lousas, da cal se recuperou carbón suficiente para poder datar. Despois iremos sobre el, non? Fixemos tamén en S2 outra serie de intervencións digamos, na parte exterior do gran cierre, non? A parte de ver esta estructura, digamos, a cabaña interior, se fixo tamén unha serie de intervencións que víamos antes, unha serie de sondaxes no gran cerrado, non? O primeiro que nos sorprendiu, e o podemos ver in situ onte aqueles que viñeron, era a diferencia do paramento. Se trata de un muro moito máis regular, aquí podemos ver os laterales, un muro moito mellor feito, con auténticos sillares en algunhas ocasións, regularizados e cuadrangulares, que non tiñan moito que ver realmente vemos tanto a parte interior, como a parte exterior, que non tiñan, insisto, moito que ver a nivel técnico co que tiñamos en outros xacementos que habíamos intervido, fundamentalmente en Río Barbanza, que acabamos de ver, e Porto Traveso. Isto foi unha das primeiras cousas que nos chocou, a calidade, cando menos dunha parte. Pero ao mesmo tempo tiñamos unha serie de elementos
que nos decían, bueno, isto nos fixo estar un pouco confundidos, non, por culpa desta calidade. Pero ao mesmo tempo tiñamos unha serie de elementos como a ausencia de, digamos, da zanja de cimentación nos muros, é dicir, a partir de determinado momento na nosa historia, fundamentalmente a partir da Idade do Ferro, digamos que vemos como a arquitectura non sei utilizar a palabra evoluciona, pero si se fai un pouco máis complexa, é unha das cousas que fan é cimentar os muros. Esta cousa que parece tan lóxica, ben, pois iso se empeza a facer en torno á Idade do Ferro, non? Para este tipo de muros, quero decir. E despois, curiosamente, na Edad Media tende a desaparecer, sobre todo en xacementos, pois, que non son iglesias ou edificios nobles, non? Entonces, o que nos encontrábamos aquí era que este muro non tiña cimentación. E iso automáticamente os arqueólogos, cando vemos un muro sin cimentación, automáticamente pensamos que é unha cousa tardía. De feito, a semana pasada, aqueles que estiveran, houve uns colegas portugueses que falaron dun castro, e se vía neste castro había unha reocupación medieval, e eles automáticamente asignaron ese edificio a unha cronoloxía medieval pola ausencia de zanjas de cimentación nos muros. Pois aquí estábamos en algo igual. Entonces, que pensábamos? Bueno, estamos ante un xacemento medieval, ou moi ben feito, probablemente o que é indicativo de unha cronoloxía posterior. É dicir, que este xacemento sería máis recente que Porto Traveso e que Río Barbanza, non? Quizás siglo XII, siglo XV. É certo, en outras zonas deste cerrado, deste gran cerrado, o que nos atopábamos era unha maneira de construir distinta. É como decíamos ayer, é como se se cansaran, se souberan cansado, non, de facelo ben e de repente dixeran, vamos a facelo de calquera maneira. Entonces, o que se dedicaron foi simplemente a facer unha acumulación de pedras digamos, coronada por unha serie de lousas. Hai que pensar que parte desta estructura está desmantelada probablemente para o reaproveitamento da pedra para a construcción. De feito, xa o indiquei onte, hai unha canteira xusto ao lado deste xacemento, e moi posiblemente, pois, nesta estrategia oportunista que tamén se nos dá que tamén se lle dá ao paisano galego, non, de non traballar estrictamente máis necesario, moi intelixente, non? Sempre se nota cando un vai a sachar as patatas quen é o que está acostumbrado e quen non, porque parece case unha labor titánica para aquel que non está acostumbrado. En cambio, hai como unha especie de eficiencia mecánica na xente que o leva facendo toda a vida. Bueno, pues, neste caso é igual, non? Probablemente a xente, en vez de esta xente que que aproveitou que abriu as canteiras, antes reaproveitou toda esta pedra gratis que xa tiñan pola contorna, non? Entonces, temos que pensar que boa parte desta estructura sería un pouco máis amplia, e nesta parte norte estaría conformada por unha serie de candullos, coronados, como digo, por lousas postas máis ou menos fincadas ou unha contra a outra en oblicuo, non? Bueno, aquí vemos desde o interior e desde o exterior. Nada que ver, obviamente, repito, con este tipo de tecnoloxía de construcción, non? Outros problemas que tuvemos foi, por decirlo así, a pobreza de material arqueolóxico que nos apareciu. Apareciu tan pouco material cerámico que prácticamente o puxen todo na presentación, con isto xa o digo todo. Material que apuntaba, polas súas características, era cerámica a torno, que apuntaba, digamos, a un momento tardío, vale? Pero non podíamos decir nada máis porque a cerámica era extraordinariamente non diagnóstica. Que significa isto? Que non nos permitía poder asociala a outros xacementos para os cales conocemos a cronoloxía. Xa expliquei no campo que é a datación relativa, non, que facemos os arqueólogos. É como se tives unha foto, salvando o caso, unha foto cun rapaz cunha camiseta de naranjito, automáticamente tú sabes que esa foto será en torno a 1982. Por qué? Porque tes un elemento do cal ti coñeces a cronoloxía. O feito de que ti o vesas en outro xacemento, pois fai que te leve a poder asocialo cronolóxicamente, non? Por desgracia, aquí non pasaba. Tiñamos moi pouco material e material moi pouco diagnóstico.
Tiñamos tamén tiñamos bastante material lítico, aquí temos un gran peso de colmo, que nos levou a identificar, xunto coa ausencia de lousas ou de outro material que se pudera utilizar para tellar, nos levou á conclusión de que esta estructura, esta pequena cabaña que estaba dentro do círculo lítico, por chamarlle así, dentro do cerrado, tería un tellado de colmo vegetal. Aquí temos as marcas claras que fixeron para aguantar a soga. Explicarei despois por que hai outros elementos que nos levan a pensar ou a certificar que o tellado era vegetal. Tamén moventes, é dicir, muiños, partes dos muiños, tanto enteiro como fragmentado, e unha enorme cantidade de seixos rolados con moitas marcas de percusión. Moitas marcas de percusión, que creemos, só se recolleron uns poucos, pero había centenares, me atrevería a decir, que creemos que foron utilizados posiblemente para a fabricación destes sillares dos que lle falo, tan ben arranxados para poder construir un muro. Entonces, que o que, despois, inmediatamente da excavación, claro, habría que nutrir os periódicos, entonces, que é o que pensábamos que tiñamos? Bueno, que é o que sabíamos que tiñamos? Tiñamos un xacemento, que era un curro, o cerrado grande era para guardar os animales dentro, como aqueles que viron onte puideron ver que estaba ben protegido do vento, etc. Polo medio pasaba un curso de auga que permitía que os animales puideran beber sin falta de salir fora do recinto e, polo tanto, exporse ao ataque das alimañas, etc. Dentro dese recinto había un recinto máis pequeno, que o temos aquí, que é a cabaña, que era onde vivirían os pastores que cuidaban deste gando. Entonces, eso sabíamoslo. A cuestión é, de cando era? Bueno, pois, como lles digo, a escasez de material nos levou unido a ausencia dun muro de cimentación e a maneira de construir, que era bastante mellor que a de outros xacementos que habíamos excavado, nos levou a pensar que era medieval, pero que era un pouco máis reciente, siglo XII, siglo XV. Entonces, así o expresamos. Isto non é un erro de Antón, neste caso, do periodista, senón que nós realmente pensábamos que era medieval. Entonces, aproveitamos e mandamos unha datación radiocarbónica a Beta, e cando nos volviu, nos deu que esa estrutura de combustión había sido usada en algún momento entre o 380 e o 99 a.C. É dicir, 20 e pico séculos antes do que nos pensábamos. Aquí temos novamente a distribución de probabilidades, aquí os momentos onde hai máis posibilidades de que este sitio fora usado. Claro, se produciu que os arqueólogos chamamos non un momento WTF, os ingleses chaman un momento WTF, que é un White Temporal Fork, non? É dicir, non pensemos mal, senón que é unha horquilla temporal ancha. Por un lado está o que nós pensábamos que era, e por outro lado o que realmente era, non? Entonces, cando sale un momento WTF destes, o primeiro que dices é, acabo de gastar 500 euros, que é o que costa unha datación destas, e hai un problema. Entonces vamos a mandar outra. Efectivamente, antes non dixemos nada á prensa, mandamos unha segunda, e nos dou estadísticamente idéntica. Que quere dicir isto? Que esa cabaña, ese forno, esa pequena lareira no interior desa cabaña, que está a súa vez no interior dese recinto, non era o século XII despois de Cristo, senón que era de algún momento entre o século IV e o século I antes de Cristo. Claro, isto aumentou exponencialmente o interés do xacemento, porque estamos ante un xacemento de época castrexa, a máis, me atrevería a decir que do cénit da época castrexa anterior á ocupación romana, pero que non é un castro.
E isto non é para nada frecuente. Hai algúns xacementos que son de época galaico-romana, etc., pero este me atrevería a decir que é o primeiro xacemento escavado con datacións radiocarbónicas de época castrexa que non é un castro, o cal é de por sí extraordinario. Que nos está dicindo? Pois que a xente salía dos castros, cousa que, lóxica, non iban a estar todos ali metidos durante 600 anos, non? Pero, bueno, é unha cousa que por primeira vez se certifica claramente. E ao mesmo tempo nos certifica unha cousa, que este tipo de, digamos, de uso da Serra do Barbanza e probablemente de todas as zonas altas de Galicia ten un inicio moi anterior no tempo ao que pensábamos. Pensábamos que igual se pudo haber dado en algún momento despois da nosa era, siglo IV, siglo V, estaba certificada a súa presencia no siglo IX despois de Cristo, pero aquí nos encontramos exactamente o mismo modelo 1000 anos antes, prácticamente. Claro, iso é de enorme importancia, e nos levará tamén a unha serie de conclusións ao final. A maiores do xacemento, desta serie de xacementos que intervimos en domésticos, que intervimos na Serra do Barbanza, se nos apuntou, cando vamos a un proxecto, cando concurrimos a un proxecto, recibimos unha valoración que pode ser positiva ou negativa, sempre un comentario dos revisores, que son revisores anónimos e, polo tanto, suelen dar rienda suelta a súa agresividade, non? E nos comentaron que, hombre, que está moi ben escavar estes novos xacementos que aparecen, pero sería moi interesante contextualizalos tamén escavando un destes xacementos polo tipo de xacementos polos que realmente é coñecida a Serra do Barbanza, que son os túmulos. Os túmulos, hai unha gran concentración de túmulos na Serra do Barbanza, no alto da serra, e realmente hai traballos, hai teses de doutoramento, hai traballos de fin de máster, hai todo tipo de investigación sobre os túmulos do Barbanza, e realmente o que é coñecido da Serra do Barbanza polos arqueólogos de fora de Galicia, incluso fora da Península Ibérica, é polos seus túmulos. Entón, me dixeron, hombre, xa que pasades por aí, non estaría mal escavar un xacemento, eso sí, un túmulo, eso sí, el dinero es el que es. Entonces, gracias, novamente, teño que insistir, ao apoio do Concello de Boiro, pois podemos atrevernos a facer unha escavación moi modesta, eso sí, do túmulo que esperamos continuar cando menos este ano e quen sabe se no futuro. Este Caserota ou Fusiño é un xacemento que se atopa, como ben dixen onte, é un xacemento que se atopa a mitad entre Boiro e Pobra, por moito que hai xente da Pobra que insiste que todo é da Pobra, hai xente de Boiro que insiste que todo é de Boiro, non me vou meter aquí en guerras entre a xente, non? Pero, bueno, digamos que o oficial é que este lado de aquí está para a Pobra e este lado de aquí está para Boiro. Deixémolo así. Temos que dicir, polo ben da paz entre os concellos, que intervimos tanto en a Pobra como en Boiro, vale? Entonces o mérito é para ambos concellos. Entonces, como lles digo, este xacemento é un xacemento moi coñecido. Os que o viron onte tuveron a oportunidade de ver que é un hito, unha destes xacementos que se considera un hito na paisaxe, é un sitio que se ve desde bastante lonxe, e probablemente o feito de que fora un marcador na paisaxe fixo precisamente que se utilizara como divisor de concellos, non? Entonces, aquí teño a súa ubicación neste mapa, o punto vermello, temos un modelo 3D feito por fotogrametría do túmulo, vale, onde podemos ver, tanto o túmulo como o que ayer definía como o cono de violación, é dicir, o burato que se fixo en algún momento indeterminado do pasado para saquear o túmulo. Como ben probablemente sepan, me atrevo a dicir que o 90 e moitos, non sei se incluso atreverme a dicir que o 99% dos túmulos galegos, eso que hai algún número entre 3.000 e 6.000, están violados, non? Salvo moi contadas excepcións. Entonces, este non era unha excepción. Aquí temos un pouco o detalle, non? Tamén, novamente, ca fotogrametría. Se trataría dun túmulo de corredor, vale? Aquí estaría a cámara, esta lousa viría aquí, vale?
para formar unha cámara máis ou menos poligonal. Esta pedra verde, bueno, isto que aquí está marcado en verde sería a lousa de cubrición, que estaría aquí, vale? E aquí temos en lila o corredor, o pasillo de entrada, vale? Todo este tipo, como xa vixen onte, todo este tipo de monumentos tenden a estar orientados hacia o sureste, por cuestións, creemos, de rituales, non? Orientadas hacia o solsticio, non? Un momento no que sale o sol en determinados momentos do ano. Hai moitos estudios arqueométricos de dólmenes, é unha característica compartida no megalitismo boa parte da fachada atlántica e se comparte tamén polo megalitismo galego. Non? Entonces, aquí neste recinto, para aguantar esas pedras, por decirlo así, se cubriría todo o túmulo de pedras, do que onte denominábamos como coraza, o veremos nas fotos máis adiante, e de terra. E aquí no interior se depositarían os cadáveres, e se entraría por aquí. Este tipo de monumentos eran tanto tumbas para vivos, como xa expliquei onte, como probablemente tumbas para mortos. Non? Entonces, sabíamos que moitos destes monumentos tiñan actividades, se realizaban actividades ao seu arredor. Non? Entonces, nos decidimos a facer unha serie de sondaxes en distintos puntos do túmulo. Vale, que están numeradas, tanto na zona de entrada para intentar intentar ver, en moitos destes casos, a entrada foi sellada, cando se deixou de utilizar foi sellada, normalmente, algunhas veces, este sellado, este proceso sellado, iba acompañado de episodios de combustión, non sabemos, de ritos, de pequenas fogueiras, que tiñamos a esperanza, quizás, de poder encontrar algo destas características que nos permitisen determinar a cronoloxía de uso deste monumento. E a maiores, como digo, se fixeron unha serie de sondaxes na contorna para ver se había episodios de uso ben coetáneos a construción do monumento, ou ben anteriores ou posteriores, nesta contorna. Entón, determinamos unha serie de áreas, e para saber un pouco o que nos esperábamos, recorrimos a unha técnica que é o radar, o georradar, que é este cacharrillo que ven aquí, como unha especie de carrito, que permite, emite, por decirlo así, en román paladino, como unhas ondas de radar que penetran hasta un par de metros no subsuelo e permiten ver o que eles chaman alteracións ou non me sabe a palabra, pero bueno, para ver cousas que se salen do normal dentro do que se debería esperar na composición do suelo. Entonces, se pasou por casi toda este cacharrillo, se pasou casi como se fora un bebé, paseando por toda a plataforma do túmulo, e nos dou unha serie, en algúns puntos, en estes 4 puntos que tiñamos elexido, en outros máis, dou unha serie de anomalías, que sea a palabra, anomalías, que podían corresponderse con algún tipo de estructura enterrada. Aquí vemos o resultado, saben ustedes que non nos presenta unha fotografía, nos presenta unhas manchas que non sabemos moi ben de que se trata, pero bueno, aquí vemos, este é o resultado georradar na zona da entrada do túmulo, e vemos unha mancha negra aquí, longitudinal, que se corresponde ni máis ni menos co que creíamos que era a zona de entrada, ese corredor. Vale. E tamén aquí vemos o perfil destas anomalías e nos permite incluso saber a canta profundidade estaban, neste caso, esta é a profundidade en metros. Entón, sabíamos aproximadamente que esa anomalía estaría en torno a 1 metro e algo. Entón, xa sabíamos un pouco que esperarnos, que había. Desgraciadamente, resulta que este método, como ustedes se poden imaginar, estos son manchas e as manchas están suxeitas a interpretación. Poden ser unha anomalía de orixe antrópico, pero pode ser unha anomalía de orixe natural. E en 4 destas sondaxes, esas anomalías foron de orixe natural. Sinto polos rapaces que tiveron que escavar esas anomalías de orixe natural, ainda me gardan resentimento, desgraciadamente, pero bueno, había que facelo. Ben, en outras dúas, sin embargo, en S1 e S2, sí que pudemos certificar que esas anomalías eran de orixe antrópico. Aquí vemos S2, en S2 nos marcaba unha anomalía que acabou resultando ser unha acumulación de pedras, que vemos aquí,
isto é suelo natural, unha acumulación de pedras que non formaba parte do túmulo, e que non eran o derrumbe da coraza. Non o sabemos, probablemente intervamos máis no futuro, non podíamos desmontar estas pedras, tiñamos un límite dentro do permiso que nos dera a Dirección Xeral do Patrimonio, creemos que pode tratarse, isto é unha hipótesis, insisto, dunha plataforma para aumentar, digamos, para sobrelevar o túmulo con respecto á superficie do planalto no que se atopa e facelo máis visible, non? Pero, como insisto, aquí se ve, esa é unha hipótesis, non? Como digo, estes resultados están aínda en proceso e bueno, intentaremos continuar escavando para este ano. Na zona da entrada nos encontramos, esta é a zona da coraza, ou acumulación de pedras que, como lles dicía, se utilizaba para suxeitar estas grandes pedras que conforman a cámara e o corredor, e aquí había unha discontinuidade que se trataba probablemente da zona de entrada, pero desgraciadamente estaba tan alterada polo proceso de violación, polo proceso de saqueo, que toda esta zona aquí realmente non estaba in situ. Todo isto que vemos aquí no perfil se vía unha terra orgánica de Antonte, literalmente, o sea, tería 300 ou 400 anos, se diferencia moito desta terra antigua, moi compacta e de outra coloración. Entón, aquí estamos na zona de entrada, pero estaba todo tan remexido que chegou un momento en que realmente non sabíamos moi ben que estábamos facendo. E antes de cometer algún tipo de estropicio, decidimos parar e esperar a este ano, donde vamos a intentar entrar, esta vez a nosa estrategia era entrar desde fora, o que vamos a intentar facer para o ano é salir, simplemente, e unir este sondaxe que fixemos co que fagamos este verano. Que nos apareciu? Pois moi pouco material, pero algún del interesante. Temos aquí este piedro, podemos definirlo sin ánimo a ofendelo como un piedro, pero donde podemos ver aquí dúas pequenas marcas que digan, bueno, pois está moi ben, pero que se encadra ou que se enmarca cunha serie de elementos, unha serie de obxetos conocidos como ídolos ou como betilos, que teñen unha longa tradición. Deixenme especificar que estas imaxes, ambas as dúas son de Ramón Fábregas, porque senón me fustigará durante todo o día que uso as súas imaxes sin permiso. Isto é da súa tese, e aquí vemos a tipoloxía deste tipo de monumentos, deste tipo de obxetos que aparecen moi frecuentemente, sobre todo en túmulos en xacementos como estes, como dólmenes de corredor. Suelen aparecer, como foi o noso caso, aunque estaba removido, apareceu pola zona da entrada. Ao igual que sabemos que pasa en gran parte destes monumentos. Aquí temos o dolmen de Bombate, no meu concello, en Cabana de Bergantiños, onde está unha restitución que fixeron tras a excavación, e vemos estes idoliños aquí en fila, guardando a entrada. Se trataría, por eso se chaman ídolos, se tratarían quizás de representacións de deidades que estarían protexendo. Non sabemos moi ben se aos mortos dos vivos ou aos vivos dos mortos, pero o caso que están neste espacio que os antropólogos chaman espacio liminal, espacio de tensión entre os vivos e os mortos. Entón, aquí teríamos algo similar, menos espectacular, pero non obstante que nos leva a este mundo. Tamén nos apareciu unha única punta de flecha, unha punta de flecha excelente, uns 7 centímetros, en unha especie de lousa silicia, que é moi característica tamén do mundo megalítico, e que se diferencia bastante das que temos en Chan do Cerqueiro, por exemplo. Este ano a idea era poñer unha pequena exposición desas puntas de flecha, non tuvemos tempo, quizás en 20 edicións poñeremos un pequeno atril para que se vexan. Son puntas moi ben feitas, demostran unha maestría técnica importante. Esta en concreto é prácticamente idéntica a algunha das de Parxubeira en Mazaricos, e tamén se parecen moito a algunhas das que se atoparon nun túmulo máis cercano a este que nos ocupa, que é o de Cova da Moura, en Noia. Tamén apareceron restos de ocre, o cal é bastante interesante. Non só este resto, este ocre e óxido de ferro, en que ainda temos unha pequena concavidade que se utilizou probablemente para usar como se fora
digamos, unha fila lápiz, non? Pero neste caso para obter polvillo. Un polvillo, un ocre, un óxido, que se pudo haber utilizado en diversas circunstancias dentro do túmulo, non? É moi habitual, onte me preguntaban sobre pintura e sobre antropomorfos, aquí temos un exemplo do dolmen de Antelas en Oliveira de Frades, en Portugal, aquí esta imaxe está enriquecida, por decirlo así, con un programa que hoxe en día usa todo o mundo, que é D-Stretch, que nos permite realzar as pinturas, non? E aquí temos unha serie de pinturas, hai máis en Galicia temos unhas cuantas moi ben estudiadas por Fernando Carrera. Estas en concreto, e casi todas as vermellas, están feitas precisamente con este material, con ocre, con óxido de ferro. Neste caso, no noso caso, non temos tanto Fernando como Mimi Bueno, son especialistas en arte megalítica, inspeccionaron as lousas e non queren que hayan restos de pintura, ou que se conserven restos de pintura. Entonces, quizás este ocre se pudo utilizar dentro de rituales funerarios. O ocre ten unha intensa cor vermella, que a cal esta xente lle atribuía probablemente certa significación. É moi frecuente atopar camadas, auténticas camadas de ocre dispostas no interior dos túmulos, incluso moitas veces cubrindo aos mortos. Ben como unha medida hixénica, ben como unha medida ritual, etc. Eso se ten ben determinado fora de Galicia, aquí en Galicia non tanto. Pero sí é certo que non só nos apareciu este fragmento grande de ocre, senón algúns máis pequeniños que quizás nos este apuntando a uso en estas características. Desgraciadamente non puidemos obter, por estar nun nivel de revolto, non pudemos obter aínda unha datación para este túmulo, non? Entón, ayer me preguntaban, máis ou menos, tal, pero sí podemos, porque estes monumentos están sendo usados durante un período de tempo bastante digamos, homologable en todas as rexións de Galicia, non? Aquí temos a distribución das datacións radiocarbónicas que digamos, recoletou Julián Bustelo para a súa tese de doutoramento, e aquí temos a distribución, non, das datas megalíticas, que, novamente, canto maior é o pico, pois máis posibilidades, bueno, máis concentración de datas, de datacións, e, polo tanto, de túmulos, temos en este período, non? Aquí digo porque o profesor Barton presentou unha moi similar. Aquí temos unha serie de o resultado dunha simulación computacional que nos fala de o que sería normal, digamos, a cantidade de datacións que deberíamos esperar nun crecemento normal da poboación, non? E aquí, nas partes vermellas, aquelas concentracións de datacións e, polo tanto, de monumentos que están por arriba desa normalidade, non? Entonces, sabemos con certa probabilidade que este túmulo foi construído e usado probablemente en algún momento entre o 4000 e o 3600 que era antes de Cristo, e incluso poderíamos retrotraerlo un pouco máis para aquí. Entonces, sabemos que creemos, e teremos que confirmarlo en futuras excavacións, que este túmulo foi construído, este dolmen foi construído en este momento e usado en este momento, pero, bueno, como digo, temos que certificalo, non? Ben, a maiores do estudio arqueolóxico, obviamente, con moitos destes xacementos eran de época histórica, pois o lóxico era facer un estudio de documentación histórica, non? E para eles se revisaron expedientes judiciais, protocolos notariais, documentación eclesiástica, catastro de Ensenada, en distintos sitios, non? En distintos lugares, como o Arquivo Reino de Galicia, o Histórico Universitario, ou o Histórico Diocesano, non? Por desgracia, chegamos á conclusión de que non existían grandes referencias documentales aos xacementos como os que nos estamos documentando na Serra do Barbanza. Por exemplo, temos referencias na Real Audiencia de Galicia en 1777, onde se ordena que o gando cabrío se suba para os montes, porque basicamente se acorrala ali, porque basicamente se estaban comendo as viñas do personal, estaban levando a pleitos, etc. Entonces se ordena que se suban para arriba, non? En un momento tardío, como vemos. Pouco antes temos tamén referencias nos protocolos notariais do 16 e do 17 en Noia en Padrón, referencias á existencia de gantos nos montes, falan de eguas, de poldros,
bestas mulares, etc., e nos dan incluso algún topónimo onde estarían estes animales, como Armada de Val, Lioira e, por exemplo, Iroite, non? Un pouco máis atrás no tempo, no siglo XII e XIII, o tumbo de Todos os Outos nos fala tamén da presencia de ecuas indómitas, é dicir, de animales máis ou menos salvaxes en sitios como Abanqueiro, Argalo, Olveira, etc. Pero non temos moi claro que estas referencias documentales se refiran exactamente ao que nós nos encontramos. Por que razón? Porque as que nós temos de momento son máis antiguas, en un momento onde realmente hai moi pouca documentación histórica, e tamén porque a serra parece, estas zonas altas parecían atoparse ata certo punto un pouco á marxe da lei, por decirlo así, non eran o obxecto da vixiancia, de mosteiros, etc. Entonces non se preocupaban moito destas áreas e, polo tanto, non escribían moito sobre eles, non temos documentación, desgraciadamente. O ideal será ampliar este tipo de estudios a outros puntos de Galicia nun futuro. Ben, outro dos elementos importantes para nós era non só realizar aí sería dous, pero non só facer un análisis arqueolóxico, tamén unha reconstrucción paleoambiental, como digo, con moitas datacións. Para iso fixemos, esta persona de aquí non se está acabando a súa propia tumba, aunque o parezca, senón que están facendo unha serie de columnas, unha serie de buracos nos cales facer columnas, que é o que estamos vendo aquí. Unha columna onde se van recollendo as mostras de sedimentos por alturas, para despois poder intentar reconstruir tanto os procesos de formación do suelo como a cobertura vegetal. Tamén fixemos desta maneira, e o fixemos tamén con pequenas sondaxes que son un pouco máis costosas, necesitan 2 persoas e un catedrático para realizarse, como vemos aquí, e que nos dan, como isto que se poden imaginar, unhas pequenas columniñas de terra que tamén se procedía do mesmo xeito. Entón, realizamos varias, en distintos, a idea era que foran representativas da diversidade dentro da Serra do Barbanza, temos feitas unhas cuantas, pero ainda temos unha serie delas pendentes. Entón, a idea, aquí temos os resultados de algunha delas, este de Río Barbanza en concreto, e a idea é saber como se formou esa paisaxe, ter unha idea das especies vegetais que ocuparon ese entorno e, sobre todo, detectar cambios nas mismas. Hoxe vimos na presentación anterior, vimos un exemplo moi claro da potencialidade que nos dan estas columnas, estes estudios a largo plazo, para detectar, por exemplo, digamos, a señal antrópica, se dice este impacto humano na paisaxe. Se, por exemplo, temos unha paisaxe arborada e, de repente, esa paisaxe, eses árbores desaparecen, e son sustituídas por o que se chaman normalmente especies sinantrópicas, é dicir, especies que están normalmente asociadas á presencia humana, sabemos que, aunque non teñamos xacementos desas cronoloxías, sabemos que o ser humano estuvo presente, por ese impacto que deixou na paisaxe. Entón, dai intentar facer a maior cantidade de análisis paleoambientales e tamén datalos. E por que insisto en isto? Porque isto mismo que nos fixemos xa se fixo no pasado. Este é un traballo de 1986 que se chama La construcción del paisaje, megalitismo e ecología en la Sierra del Barbanza, onde se fixo máis ou menos o mismo, por parte de Felipe de Criado e outros investigadores, que é un traballo excelente para o seu momento, pero tiña un problema. Non se fixeron datacións radiocarbónicas. Todos estes procesos foron datados en función da tipoloxía dos túmulos. E sabemos hoxe en día que ese tipo de datación non é fiable. Por exemplo, algún dos túmulos que eles consideraban que podía ser dun momento, unha vez obtuvemos unha datación radiocarbónica, demostrou ser 1000 anos máis antigo. Entón, toda esta serie de datos teñen de partida 1000 anos, digamos, de calaxe. Entón, para nós era moi importante ter unha boa importante cantidad de datacións, máis ou menos entre 18 ou 20, que nos permitan situar perfectamente todos estes procesos no tempo. Aquí vemos, por exemplo, esta columna, isto é a profundidade, como vai cambiando, e aquí todas as datacións radiocarbónicas que fixemos, nesta columna, en profundidade, isto en Río Barbanza. A súa vez, mediante análisis bayesiano, que está tan de moda agora, podemos asignar unha probabilidade de cronoloxía para aquelas profundidades nas cales non temos datacións, como digo, mediante técnicas estadísticas.
Ben, por que? A cuestión é, sabemos que a serra estuvo ocupada durante longo tempo, a cuestión é por que? Ben, poño esta imaxe que é do outro día, son a entrada dos frentes, bueno, neste caso, non sequera frente, nubes altas dende o Atlántico á costa galega. E como vemos, unha das primeiras zonas que impactan é a Serra do Barbanza, bueno, é o Barbanza e a Serra do Barbanza. Pola diferencia de altitude, cando estas nubes, cando estes frentes entran, donde van a deixar a súa umidade, vai a ser precisamente na Serra do Barbanza, que é unha destas primeiras zonas altas que se atopan. Pero, como insisto, non só a chuvia. Un día normal na parte baixa do Barbanza resulta ser isto na parte alta, vale? Donde realmente non se ve nada. Isto é en maio. En xullo, incluso en momentos estivais, temos estas nubes, como a pantera rosa, sempre encima, que son bastante molestas para traballar e probablemente para vivir, pero teñen unha ventaxa, que fan que esa zona se manteña, digamos, en unha perpetua humidade ao longo do ano. Aquí vemos, isto é onde estivemos onte, Río Barbanza, e para este lado daqui está Casota o Fuxiño, non? E vemos como aquí temos unha acumulación de auga continua, non? Isto se pode ver a nivel moi claro nos mapas, non? Por exemplo, aquí temos o balance hídrico. O balance hídrico é a diferencia entre a humedade que recibe o suelo e a humidade que perde, non? E aunque nos coste moito como galegos percibilo, o certo é que o balance hídrico é negativo para boa parte do noso territorio, pero é menos negativo nas zonas altas que nas zonas baixas. O mismo para a humidade e, sobre todo, aquí vemos reserva de auga útil. Canto máis oscura, máis reserva de auga útil, non? Entonces, claro, vemos como a serra, salvo estes sitios que son granitos, teñen unha acumulación de humidade polo tanto, de pastos moi importante, moi boa, e, sobre todo, moi importante en aqueles momentos do verano, donde é máis difícil encontrar ese tipo de realidades na parte baixa. Entonces, é moi posible que esta xente o que fixera fora subir en verano para aproveitar eses pastos, ni máis ni menos. Entonces, que isto todo que o que estamos intentando ver o vamos a analizar no futuro, con todos estes datos que recoletamos, vamos a intentar velos, intentar traballar con eles mediante análise espacial e modelización a unha escala moito máis modesta que o que nos enseñou o profesor Barton digamos, na conferencia anterior, non? Pero, por exemplo, unha cousa tan simple como é ver, por exemplo, a humidade, coller un mapa, unha cartografía da humidade, das concentracións de humidade, estas zonas máis azules, e superpoñer os chozos, vemos automáticamente como casi todos eles se sitúan en zonas con gran contido de humidade, vale? Hai algúns que non, obviamente, isto non é matemáticas, pero eso, que nos permiten ver que realmente esa correlación entre zonas húmedas que nos víamos no campo, entre zonas húmedas e chozos que nos víamos no campo, se pode ver a nivel cartográfico. O mismo, unha cousa que intentei explicar onte, que era a exposición ao vento. Non só buscan sitios con humidade e con acceso a auga, senón sitios resgardados, porque a diferencia entre situarse nestas zonas máis altas e estas zonas máis resgardadas poden ser 4 ou 5 grados centígrados de diferencia, non? Entonces, ayer insistín moito en isto. Entonces, xa simplemente cunha superposición deste tipo de elementos, xa podemos ver, adivinar unha serie de variables que esta xente tuvo en conta a hora de elegir os puntos donde situarse. E como as necesidades foron as mismas na idade do bronce, na idade do ferro e no medioevo, porque as necesidades eran as mismas, se buscaban o mesmo tipo de sitios e, polo tanto, é cando se producen estes palinsestos. Mismas necesidades, mismos sitios, entonces se van ubicando, se van ocupando exactamente as mesmas zonas, e por eso temos estes palinsestos como o de Río Barbanza, non? Claro, isto necesitamos, estas hipótesis necesitamos corroboralas
con análisis paleoambientales. De aí a importancia de facer estas columnas que lles digo, e incluso despois intentar facer estes modelos computacionales para ver como os cambios no clima que nos detectemos puderon haber modificado os parámetros de ocupación da serra e como, a súa vez, o impacto humano cambiou, nestes sistemas acoplados dos que falaban antes. O ser humano impacta no medio ambiente, o medio ambiente impacta no ser humano. Cal é un dos obxectivos? Pois un dos obxectivos é facer, nin máis nin menos, identificar aquelas variables significativas que expliquen a ubicación destes xacementos para entender por que estaban aí, para entender o funcionamento ou a estrategia de ocupación, pero tamén para ser capaces de exportar isto a outras zonas de Galicia. E aquí é onde entra, esperemos, a tesis de Ángela, se algunha vez se decida a facela, pero sin presións, non pasa nada. Entonces, que é o que nos dice o modelo predictivo? Pois nos dice que a probabilidade teórica de atopar este tipo de xacementos en outro, este é de túmulos, non é de tal, pero faremos exactamente o mismo. Entonces, exportar este modelo a outras zonas de Galicia e ver se as variables, pendiente, humidade, etc., que aquí vemos que son operativas e son importantes, en outras zonas de Galicia tamén o son. Xa, para ir acabando, faltame 10 minutos. Bueno, creo que vou acabar antes, espero. Outra das cousas, como digo, importante do proxecto Ozono / Serrano era tamén o da rendibilización social dos resultados obtidos. Claro, nos intentamos facelo na medida do posible, devolverlle á sociedade. Teño que dicir que a sociedade respondiu moi ben, a vista está, a gran cantidade de xente que hai aquí. Entonces, unha das cousas que fixemos foi intentar sair bastante na prensa. Tuvemos moita sorte porque realmente tuvemos o apoio de periodistas moi interesados, Antón, Marta, moi interesados neste tal, que nos facían, incluso me atrevería a decir, demasiadas visitas ao longo das excavacións. De tal maneira que saímos tantas veces na Voz de Galicia que podo aventurar que non vou a volver a pagar unha cerveza na sesión Bermudo da miña aldea durante os próximos 15 anos, porque todo o mundo me vía na prensa e dicía, bueno, eres o listo da aldea, polo que se ve. Entonces, eso, aparecer tanto na prensa como na radio, e tamén despois un esforzo de difusión que intentamos focalizar sobre todo nas comunidades cercanas aos xacementos que estábamos intervindo. Por exemplo, estas tres son na zona de Moimenta, esta foi a primeira que se fixo e tuvemos máis de 100 personas, casi todos veciños, igual que aquí, que algún deles, por exemplo, este está por aí sentado tamén, co fillo que amenaza de ser arqueólogo. Entonces, teño que recoñecer e teño que agradecer neste sentido o apoio e o interés que teñen a xente en xeral. Tamén xa temos intervido varias veces nos encontros, aquí con Xandre tamén. Entonces, esta era unha das patas, a segunda pata. E a terceira pata é a cacareada, porque nos intentamos vendela bastante ben, a aplicación móvil. Ayer, ao final non puse unha foto, aunque Ezequiel mandou unha gran foto, dun cartel da Arca do Barbanza totalmente feito trizas polos animales, ben de 2 patas ou de 4 patas. Resulta que os esforzos para musealizar a Serra do Barbanza teñen sido varios ao longo do tempo, e todos fracasaron. Entonces decidimos que, como hoxe en día todo o mundo ten un smartphone, quizás a maneira sería apostar por estas novas tecnoloxías. Aquí temos unha app para móvil que é gratuita, temos para as principales plataformas, e que permite, está basada en Google Earth, permite baixarse o mapa, só necesitamos ter cobertura durante un momento da ruta, non necesitamos ter cobertura en todos os momentos, e que nos permitirá ir por todos, tanto polas mámoas como polos chozos, visitándoos, nos vai ir guiando, e cando cheguemos podemos darlle ao botonciño, e o botonciño vai a desplegar unha información básica sobre ese xacemento. Iso esperamos que iso permita que máis xente suba a Serra do Barbanza e que realmente se aproveite ese maravilloso tesouro que é a Serra do Barbanza, que se faga dun xeito ordenado, que sea respetuoso co uso gandeiro que ten hoxe en día, pero tamén que permita esa utilización ou ese aproveitamento do magnífico patrimonio arqueolóxico. Ben,
finalmente, ben nacido e ser agradecido, teño que dicir que este proxecto foi o resultado fundamentalmente do desinterés, pero non do desinterés en tanto en canto a falta de interés, senón o desinterés en tanto en canto a axuda de persoas totalmente desinteresadas ou, digamos, xente que nos dou, nos apoiou, nos ofreceu o seu tempo e o seu esforzo de maneira gratuita, totalmente gratuita, moitas veces incluso poñendo diñeiro do seu bolsillo, isto hai que decirlo abertamente, e sin os cales isto sería literalmente imposible. Penso, xa aquí en España, en Pepe Moura, en Suso, que nos axudaron no Concello de Boiro, sin o cal sería imposible de haber levado a cabo este traballo. E sobre todo tamén, fundamentalmente, Víctor Barbanza, perdón, xa o teño tan asumido Barbanza que Víctor é Barbanza e Barbanza é Víctor. E Víctor Barbeito, que para o cal foi unha axuda valiosísima. E os estudiantes, sobre todo, ante todo os estudiantes que nos axudan cada verán. Por fortuna, moitos deles, algúns deles dos que temos son da zona, futuros arqueólogos e futuros doutores, espero, algúns deles seguro van a ser doutores, porque máis lles vale, que van a levar este coñecemento da arqueoloxía da Barbanza ás seguintes generacións. A todos eles, e a todos vostedes, e a todas as institucións que nos axudaron a que realmente fixeron posible levar adiante este proxecto, as miñas gracias.